quedei asombrada con esta maravillosa actuación do alumnado de primeiro de primaria. Estou segura que lles levou moito tempo preparalo. E ti que opinas, Aroa? A verdade é que sí, Carla. Fixeron unha actuación de cine, pero xa está aquí o alumnado de segunda de primaria, que de seguro lles dá a talla coa súa actuación chuchuá.